A fachada marítima de Porto do Son consolídase como unha referencia na recuperación de espazos costeiros. Un xurado internacional destacou a capacidade do proxecto de renaturalizar o paseo marítimo. O paseo e a fachada marítima de Porto do Son suman un novo galardón ás súas vitrinas. Desta vez é o Premio Europeo do Espacio Público Urbano 2024, o que se lle outorgou á vila pola renaturalización da paisaxe e do paseo e a reconstrución da relación entre as actividades portuarias e a comunidade local. Un éxito que dende o Concello califican de orgullo ao sumalo a outros recoñecementos a nivel galego e español. Co obxectivo de recuperar espazos marítimos, buscan con el marcar unha tendencia neste tipo de intervencións. Contentos porque ademais é un premio xa non a nivel nacional, que xa levamos dous a nivel nacional, e este é un premio a espacios, a recuperación de espacios públicos e frentes marítimos a nivel europeo, e home, para a fachada de Porto do Son e para o Concello de Porto do Son, que nos poñan a nivel europeo, pois é unha satisfacción, non? E ademais que é un proxecto que eu creo que vai a crear tendencia, non? Na recuperación dos espacios marítimos. A veces vas a unha zona portuaria e ves un desorde, non? E iso había que ordenalo. O espacio en sí xa é bonito, ti entres dunha zona ou doutra na fachada marítima de Porto do Son e é un espacio bonito. Faltaba ordenar a ordenación e creo que o conseguimos. Un proxecto nacido antes da entrada no goberno do actual alcalde. Unha vez no mando de Porto do Son, Luís Ojo admite tiveron que perfeccionar as ideas iniciais sobre a reestruturación da zona. Por mor da mala situación económica do momento, o inicio das obras viuse postergado, pero coa intención en todo momento de non realizar a prazos e de facer unha única intervención. Isto xa é un proxecto que, bueno, xa viña incluso anterior a que empezáramos a gobernar no ano 2011 nós, non? Cando collemos o goberno no ano 2011 encontrámonos con un proxecto. Foi un momento que tamén, xa sabedes que ven unha crisis económica e entonces económicamente non podíamos afrontar o 100% da fachada. E incluso se chegou en algunha mesa de traballo poñer encima da mesa se o facíamos por fases ou contemplábamos o proxecto como un único proxecto e executalo, non? Como unha obra única. Decidimos eso, que para unha vez que teñamos, se a situación económica non permitía, non queríamos ir por fases. Isto, no espacio todo do Frente Marítimo, queríamos ser un único proxecto, non? E o que decidimos foi esperar e incluso mellorar o que había anteriormente. A clave do proxecto foi, en palabras do rexedor, a integración do espazo coa tradición e a cultura dunha vila costeira como Porto do Son. A relación mar e localidade foi a parte esencial da construción da actual fachada marítima. Estuveron aquí, falando ca xente, estudiaron a relación mar, a actividade no núcleo urbano de Porto do Son e creo que conseguimos pois unha obra sencilla, que é bonito, e ás veces é o difícil, non? Que unha obra sencilla pois que quede integrada, non? Nos espacios, na recuperación dos espacios e tamén pois na accesibilidade, na mellora, na comodidade da propia xente. E estes premios venos a un pouco a reconocer pois todo o traballo de hai moitos anos hacia aquí, non? E bueno, aquí tamén, acórdame, cando viñera o presidente da Xunta de Galicia, en este momento era Alberto Núñez Feijóo, que se involucrou moito neste proxecto porque el quería, e o dicía, non? Quería que fora un exemplo do que había que facer en outros espacios marítimos, non? Con este último premio, Porto do Son elíxese como unha localidade modelo na integración de espazos marítimos coa súa vila.